A Audiencia Provincial de Pontevedra desestima a denuncia por suposta prevaricación na contratación e pago de dietas ao secretario e interventor do Concello de Valga. A demanda fora presentada por Manuel Castiñeiras, líder de Valga Viva, formación que quedou sen representación no pleno nas pasadas eleccións municipais. O xulgado deixou claro nas súas sucesivas resolucións que os feitos denunciados ora eran afirmacións e xuicios de valor totalmente subxectivos e sin ningún indicio probatorio. Os autos xudiciais fan fincapé en que a cobertura dos postos de secretario e interventor en réximen de acumulación foi autorizada pola Xunta de Galicia e que o cobro de dietas denunciado xa fora obxecto de anteriores pronunciamentos por parte dos tribunais do contencioso administrativo, que tampouco atoparon nada ilegal. O alcalde celebra a sentenza e di que as mentiras sobre este caso acabaron caendo polo seu propio peso. Asegura que ninguén no municipio creou as denuncias de Valga Viva e que por iso acabaron fora da corporación. O exconcelleiro deste grupo, así como o líder da desaparecida en Marea, Luis Villares, pídelles que se disculpen. Debería pedir perdón, e non unha vez, sino 20.000. Pero non só por este asunto, senón por todos os insultos e descalificacións que durante anos estivo soltando pola súa boca e nas redes sociales. Nin os xuíces, nin os veciños de Valga creeron as mentiras e difamacións das Mareas, do señor Castiñeiras e do señor Villares. Bella maneira agarra tamén desculpas do PSOE, que foi dixo o que empezou todo, e tamén do BNG, que levou este tema ao Parlamento. O Popular agarra tamén unha rectificación do Consello de Contas de Galicia, pois a sentenza bota por terra, explica o informe no que se advertía desas supostas irregularidades. Esperamos que algún día os responsables do informe sobre o Concello de Valga o rectifiquen, posto que foron desautorizados polo Tribunal de Contas e agora tamén polos xulgados. O rexedor pregúntase onde estivo o Colexio de Secretarios Interventores Cosital durante os case 6 anos que estes dos profesionais, asegurou, sufriron esta campaña de acoso e derribo. Tamén botou en falta neste tempo o apoio da Federación Galega de Municipios e Provincias e tamén da Federación Española, cando o Concello de Valga concluiu estaba a ser atacado sen ningunha base, como agora queda demostrado nas reiteradas resolucións xudiciais.